Boas, hoxe vou vos falar de dúas expresións en inglés para saberdes dicir oxalá. Ou sexa, oxalá non houbese que estudar gramática para saber inglés. Pois sí, pero como a gramática hai que sabela, hoxe imos aprender a empregar I wish and if only para dicir oxalá. Consideremos esta foto. Nela un home está sentado para comer, pero, vaya decepción, non hai comida no seu prato. Seguro que ele está pensando, oxalá tivese un pouco de comida. O que pasa é que este home non sabe galego, senón que fala inglés. Entón, o que di é, I wish I had some food, ou if only I had some food. O significado é o mesmo. Así pois, a estrutura é I wish ou if only, mais past simple, neste caso had do verbo to have. Con isto expresamos o noso desexo de que algo cambie na nosa vida presente. Outro exemplo. Mirade estes dous. Que están pensando? El ten unha maleta. Ela ten uns billetes de avión. Eles queren ir de vacacións. Ese é o cambio no presente que eles desexan. Polo cal, o que din é we wish we were on holiday. Ou if only we were on holiday. Vedes que aí empregamos we en lugar de I porque son dúas persoas, máis o verbo to be en pasado, were. Agora imos ver outro suposto. Esta xente está aburridísima. A súa reunión de empresa xa durou 3 horas e non dá sinais de acabar pronto. Entón, eles o que desexan é que a reunión termine xa, pero ademais sabemos que están completamente fartos de estar aí. Para estes casos en que alguén quere por fin a unha situación que lle resulta molesta, podemos dicir I wish ou if only máis would en vez do past simple. Así que desta xente podemos dicir que they wish the meeting would end ou if only the meeting would end. Oxalá terminase esta reunión. En resumo, o que imos pôr en práctica na seguinte sesión son estas dúas estruturas. Para expresarmos o desexo dun cambio no presente, wish ou if only, máis past simple, e para expresarmos o desexo de que remate unha situación que nos resulta molesta, wish ou if only, máis would, máis verbo. E con isto xa sabedes máis inglés que hai 3 minutos. Parabéns! Practicaremos todo isto na seguinte aula. Até a próxima! Created using Powtoon.